Os problemas coa rede municipal de suministro de auga continúan na urbanización da Caeira, no concello de Poio. Nos últimos anos, sobre todo nos últimos meses, se están producindo cortes en moitas rúas do que é a zona da Caeira. Está habendo problemas de falta de presión e despois hai en outras rúas que, en este caso, pois como pode ser o caso de San Antoniño, como pode ser o caso de Río Miño, pois o que son as roturas son constantes. Podemos ver, por exemplo, na rúa San Antoniño que ainda están ali o que son as secuelas, vallas totalmente colocadas, inundacións de vivendas en máis de 5 ocasións. Para o Partido Popular a solución pasa por un plan integral de reposición dos servizos básicos nesta zona, deixando de lado os parches os que aseguran recorre sempre o goberno local. O que pedimos non son parches. Isto non se soluciona levantando, que fai falta levantalo, a calle únicamente Río Miño ou San Antoniño. Non, hai que buscar un plan integral que sea repoñer o que son as tuberías en todas aquelas rúas que estén sin repoñer. Cambiar o que é todo o sistema de bombeo de toda a Caeira. Mirar o que vamos a facer cos pozos. Fai poucos anos tuvemos un problema que un dos pozos se veu abaixo o seu teito e o único que se fixo foi repoñer a súa superficie. A formación volve sinalar o novo contrato do Servizo do Suministro de Auga Municipal como a ferramenta para solucionar esta situación. Denuncian que hai 5 anos que o actual está caducado e que actualmente está na quinta e última prórroga. Que si dentro duns meses os veciños nos dan a confianza de gobernar Poio, o que vamos a facer é o que faría calquer goberno responsable, é dicir, temos un contrato de auga caducado que está coa última prórroga, que leva 5 anos caducado, e nese plan de melloras dese contrato é meter tanto a zona da Caeira, zona de Fraga Moreira, zona de Vilariño, incluso que están sin auga a día de hoxe. Na zona Avenida San Xoán temos roturas constantes en menos de 300 metros, máis de 6 roturas. Logo é moi fácil, con novo contrato da auga, utilizalo como un instrumento para repoñer ese servicio. Moldes recordou que, segundo un informe dos técnicos municipais, máis de 1.500 veciños do concello de Poio non teñen servizo público de abastecemento de auga. Máis de 2.000 se falamos do saneamento.